4 pilotos de motos de auga duramente sancionados por meterse no interior do espazo protexido das Illas Cíes reabriron o debate. Son seguras estas embarcacións recreativas? Os expertos teñen claro que o principal problema é a falta de preparación profesional. Con tan só 6 horas de formación xa podes subirte a unha moto acuática, sexa do tipo que sexa. De feito, as motos de auga supoñen o 20% dos expedientes sancionadores por parte das capitanías marítimas. Sandra Fernández, xerente dunha tenda de motos acuáticas, alerta de que moitos clientes coa formación non teñen nin idea da normativa. Últimamente nos estamos dando con el problema de que la gente que se acaba de sacar la titulación del permiso de navegación no tiene muy claro cuál es la normativa o el uso práctico de la moto acuática. Os cursos son insuficientes e maiormente centrados en embarcacións que nada teñen que ver coa realidade dunha moto de auga. Lo que estamos viendo es que a veces se están adaptando temas de embarcaciones a motos acuáticas, tanto en la teoría como luego la práctica que se hace en estas titulaciones no es específica de moto de agua y difiere mucho de manejar una embarcación. Aínda que poida parecer unha rara avis, cada ano vemos nas nosas costas numerosos accidentes graves con motos acuáticas. O ano pasado faleceu un veciño de Muxía, Abraham Pérez, aos 47 anos, despois de precipitarse da súa moto de auga e sufrir unha parada cardiorrespiratoria. O feito de perder o control é unha das causas comúns dos accidentes. Un menor e un adulto resultaban feridos tras chocar coa súa moto de auga no porto de Samieira, en Poio. E hai 2 anos, en Portonovo, 2 motos de auga chocaban, tendo que trasladar ao hospital a 2 dos implicados con numerosas lesións. A lista de percances a bordo de motos acuáticas engórdase ano tras ano. É o endurecemento das probas técnicas a solución para poñer freo aos accidentes? Claro, que saben que velocidade collen, pode ser un perigo este tipo de vehículos que actualmente o que non ten formación e quere alugar unha, claro, que requisitos se teñen que cumprir? Pois o xeito máis sinxelo, Rocío, é obter a chamada licenza de navegación, que é pois o permiso náutico máis básico, a coñecida antes como titulín. É un curso que inclúe 2 horas de formación teórica e 4 horas de prácticas nunha embarcación homologada, iso sí, con instructor, e non hai que facer ningún exame. Unha vez obtida esta licenza, permite guiar motos de auga de calquera tipo, pero tamén embarcacións de ata 6 metros de eslora, sen límite de potencia do motor. A limitación ven marcada pola propia embarcación, non polo título. Iso sí, a navegación está limitada ao período diurno, de día, é dicir, e a unha distancia máxima de 2 millas da costa. O prezo parte duns 120 euros, os que hai que sumar o certificado médico necesario para tramitala, o psicotécnico, vaya. Pero queremos preguntar, é suficiente a formación para navegar con estes vehículos? Que consideran os profesionais do sector, Belén? Pois, Bernardo, que consideran os profesionais do sector das motos de agua, pois é o que dicía Rocío agora mesmo, pois que casi que se regalan estes títulos para poder andar nunha moto como esta. Eu estou aquí agora mesmo con Paco, que é instructor de motos de agua. Paco, que tal? Bo día. Credes que se debería endurecer un pouquiño este título? Buenos días, sí, creemos que 4 horas, una charla de 4 horas y una práctica de 4 horas no es suficiente para poder pilotar una moto de agua con 325 caballos que alcanza pues una velocidad cerca de 110 kilómetros por hora, o una embarcación de 6 metros que puede alcanzar 35 nudos. Creo que esas personas deberían de tener un poquito más de preparación, conocer mejor las normas de navegación y estas cosas. E despois o que pasa é que nos vemos con cousiñas como que pasou nas Illas Cíes e que pasa cada día en moitos areais galegos, que as motos invaden zonas que non deben ser así. Lógicamente, cuando desconoces las normas es fácil saltarlas. Lo idóneo es conocerlas para poder hacer un uso adecuado de las embarcaciones, tanto como embarcaciones de pequeño. O vosso día a día, aquí como instructor, con que cousas vos atopades, Paco? Pues realmente gente y con poco lo que nos encontramos habitualmente. Quedar por aquí, vale, Paco, porque se non perdemos o sonido, quédate así por aquí. Claro, eso mesmo, pasen estas cousas. Yo creo que sí, que exigiendo a lo mejor un PNB o un PER
la gente sería un poquito más consciente de las normas de navegación y sería mucho más fácil respetarlas. Pois moitísimas gracias por atendernos. Compañeiros, despídome de vos e voume dar unha voltiña por aquí con Paco, pero sempre con moito sentidiño, vale?